O Goberno local de Vilagarcía levará ao vindeiro pleno unha iniciativa coa que pretende seguir avanzando no proxecto de demolición da nave situada en riba da desembocadura do río Docón, unha proposta que se ven arrastrando dende o 2008. O acordo plenario que buscamos neste pleno é que toda a corporación inste, neste caso a Augas de Galicia, a cometer esa actuación que, como dixen, xa ben recollida no proxecto de Augas de Galicia do ano 2008. O Goberno local quere facerse co apoio da corporación días despois de que o propio alcalde lle enviase unha carta directa de Augas de Galicia demandando esa actuación. Creen no Executivo que agora é o momento idóneo de levar adiante ese proxecto que tantos anos leva aparcado, aproveitando a fin da concesión desa nave e tendo a favor a autoridade portuaria. Recentemente, esa concesión rematou. E temos coñecemento de a boa disposición, neste caso da autoridade portuaria de Vilagarcía, de acometer canto antes esta actuación, si dende logo considerada urxente tamén por Augas de Galicia. Dende logo, como Goberno de Vilagarcía, levamos defendendo esta liberación da desembocadura moitísimos anos e agora é o momento. Ademais, os socialistas levarán á sesión plenaria outra proposta, neste caso financeira. Logo de que os populares tumbasen no Senado o teito de gasto, os socialistas vilagarcians acusan a PP e Vox de asfixiar a administración local, restringindo a súa capacidade financeira. Explica Tania García que Rabella non poderá empregar uns 2 millóns de euros pola exixencia de rematar o ano cun superávit do 0,2%. O que pedimos, bueno, aparte de dar traslado deste acordo, dar traslado aos representantes dos grupos políticos nas cámaras no Congreso e no Senado, pedimos tamén unha manifestación pública de toda a corporación para rexeitar esta decisión que, como dixen, afoga directamente aos concellos e á cidadanía, neste caso de Vilagarcía. E lamenta que o PP empregue esta medida que afecta a concellos e comunidades autónomas co único obxectivo de atacar o Goberno central. O pleno no que se debaterán estas cuestións vaise celebrar o vindeiro 4 de abril.